Todos ponentes, vou dar lectura o acordo que se chegou entre todos, dando plan de traballo e dos comparecientes. Acordaron, pois que comparezcan, non quere decir o orden que vou dar a lectura, non quere decir o orden de comparecencia, ni moito menos, pero é si o nombre das personas ou representantes das distintas institucións que se vai a solicitar a súa comparecencia por esta comisión. Empezamos o conselleiro de Mati Agustín Hernández, tres representantes da FEGAN, tres representantes dos sindicatos agrarios, un representante do Colegio Oficial de Arquitectos de Galicia, un representante do Colegio Oficial de Ingenieros de Camiños, Ángel Viña, Verde Gaia, Xosé Manuel Tato, concelleiro de Pontevedra, técnico, perdón, do Concello de Pontevedra, sí, no, perdón, un técnico do Concello de Pontevedra, sí. Colegio, un representante do Colegio de Secretarios Municipales, un representante de Alianza Rural Galega, César Mosquera, Edelmiro López Iglesias, Alba Nogueira, María Carneiro, Alfredo Cerezales, Carlos Hernández, Fe Álvarez Sánchez, Hipólito Pérez, José Ucha, Xoán Doldán, Alejandro Sánchez de Dios, Juan Raposo, Luis Míguez, José Luis Cebrián, José Manuel Rey Pichel, un representante de Promotores Inmobiliarios, un representante do Colegio Oficial de Ingenieros Agrónomos y un representante do Colegio Oficial de Aparelladores y Arquitectos Técnicos de Galicia. Esa é a lista ao que chegaron en consenso e, polo tanto, non hai máis. Solo felicitar a todo o mundo por ese consenso e esperemos que o traballo da comisión siga avanzando. Non hai máis asuntos. Sometemos a votación este plan de traballo. Votos a favor. Por unanimidade se acorda este plan de traballo. A documentación tamén se chegou ao acordo de pasan, hai un acordo na documentación que se vai a solicitar e acordo nos participantes. Vale. Logo que acerquen a asesoría. Sí. Vale. Perfecto, pois sin máis asuntos que tratar, entonces si nos xuntamos ahora 5 minutos para avanzar na organización. Si, levantas a sesión, sí. Gracias.